terra xa somente sé, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico, no que andan as aves a voar. O resto é soedad. A creatividade literaria de Manuel María é, realmente, a máis de impresionante polo seu número, magnífica e excelente pola súa calidade. Os datos falan por si sós. No campo poético, conseguiu ver publicados 49 poemarios, 8 cadernos poéticos, 3 separatas e 112 poemas soltos. No caixón ficaron 5 poemarios máis, aínda inéditos. No campo narrativo, ás 19 novelas e relatos publicados, hai que engadir máis de 23 relatos breves publicados en xornais e revistas galegas. E no campo teatral, ás 25 obras publicadas e estreadas, hai que engadir 9 máis estreadas ou premiadas en diversos certames. Complementariamente a este seu traballo como creador literario, compre falar do de editor, de obras dos seus coetáneos ou de coleccións de poesía, caso da revista Xistral ou de colección de poesía Valde Lemos. Mais a esta súa faceta de creador hai que engadir moitos outros traballos seus a prol do coñecemento de Galicia desde múltiples perspectivas e ópticas culturais. Estamos a referirnos ao Manuel María ensaísta e estudoso, preferentemente da literatura galega, como acreditan os 23 estudos publicados sobre a vida e obra de diversos escritores ou as súas liñas e tendencias literarias cultivadas, tanto de escritores galegos, Bouzabrei, Celso Emilio, os poetas da Terra Chá, Cunqueiro, etc., como non galegos, o caso de Gabriel Aresti. Ademais, de 9 traballos seus sobre persoeiros, lugares ou acontecimentos históricos vencellados ao nacionalismo galego. E tamén nos estamos a referir ao Manuel María prologuista e introdutor de máis de 32 obras de materia preferentemente literaria, de Lois Diéguez ou Darío Xoán Cabana, e ao Manuel María pregoeiro das nosas festas e traballos populares. Con todo, aínda non remata aquí a súa grandeza e entregas creativas. Manuel María foi dando forma e vida diariamente a múltiples colaboracións xornalísticas que xa dende 1949 viron a luz en diversos xornais e revistas galegas: El Progreso, El Ideal Gallego, Vida Gallega, La Región, La Voz de Galicia, etc. Colaboracións de temática aberta a todos os planos sociais da vida galega, comentarios de publicacións literarias recentes, celebración de tradicións e festas populares, noticias e valoracións de exposicións pictóricas de artistas galegos, novas sobre os traballos de creatividade de persoeiros galegos, aproximación a acontecementos políticos relevantes ou reflexións e visións de lugares e vilas singulares de Galiza. A estas colaboracións xornalísticas súmanse as mantidas semanalmente entre 1978 e 1989 no xornal A Nosa Terra e colaboracións continuadas dende o 89 no xornal El Correo Gallego. A vida cultural, literaria e política enche semanalmente desde 1978 estas cativas, máis relevantes e atinadas, novas da vida galega contemplada en diferentes planos, ámbitos e níveis sociais. Non hai un tempo diferente para cada unha destas expresións creativas, todas elas son coetáneas e todas viaxan con el en el desde que en 1949 escolleu a literatura como vehículo de comunicación e transformación social. Ademais de todas estas súas tarefas creativas e divulgativas, compre falar do seu incesante e non menos maxistral traballo de divulgación cultural, traballo que o levou a todas as vilas e cidades galegas, ademais dos centros galegos na emigración. Conferencias e aulas, coloquios, mesas redondas e presentación de obras alleas, ofrendas, pregóns e discursos, recitais e presentación de obras propias, congresos e encontros, asinatura de libros e xurados de certámens, entrevistas, coloquio e homenaxes, e lecturas poéticas e representacións teatrais. Fidelidade ao idioma galego, compromiso con Galiza e amor á natureza e ás cousas son os trazos esenciais da súa obra literaria, auténtica, sincera, porque nace sempre da súa intimidade, habitada por todas as experiencias, sensacións, emocións, sentimentos, frustracións, dores e arelas que a vida lle deu.
Manuel María, independente e libre, non acatou nunca outras imposicións que as que a súa firme convicción nacionalista exixiu en cada momento, en cada tempo, en cada circunstancia da súa traxectoria vital. Ese seu compromiso con Galiza tivo uns positivos efectos na súa creatividade, abriu o seu mundo literario á multiplicidade conceptual e formal da realidade galega, como proban os amplísimos espectros temáticos, formais e estilísticos desenvolvidos, e individualizou o seu canto, illando de calquera moda, tendencia ou correntes alleas, non por desprezo, senón porque era consciente de que a literatura galega tiña que galeguizarse tamén estéticamente para serlo plenamente. Galiza, tema, eixo e centro, é tamén o móvil da súa obra. Por iso, ao lembrar e homenexear a Manuel María, estamos a manter vivo e acceso o facho de amor e esperanza que iluminou o seu vivir. Estamos a traballar para facer realidade o seu soño. O poeta, o dramaturgo, o narrador, o ensaísta, o articulista, o editor, o político, o divulgador cultural e tamén o procurador dos tribunais son un a un e todos xuntos Manuel María, un home sinxelo e bo, xeneroso e humilde, nacionalista e demócrata, tolerante e comprensivo, paradigma e símbolo dos mellores valores humanos.